900 euros, con una capacidad de ahorro prácticamente nula. Así es como se estrena, Deus, así es como se estrena Toñita Compañía, Carmiña e Compañía, a gestión do Grupo Deus. Porque tenes que saber una cuestión. A día de hoxe e hasta este momento sempre houve carga de traballo. Tanto é así que a día de hoxe hai unha boa marea de traballadoras que ainda non disfrutaron as vacacións do ano 2016, nin disfrutaron as xornadas extraordinarias que fixeron no ano 2016. Entón a pregunta é clara, onde van os cartos de traballo que se fixo? Que rematar este conflito na rúa, pero trasladalo ao xulgado, porque vai haber que judicializar 103 despidos, casi nada. Cando se non fora por esa reforma laboral, a Consellería tería neste momento potestad absoluta para arquivar o expediente de regulación de emprego e impedir que se executaran os despedimentos. Conflito continúa e todos os días desta semana, igual que toda a semana que ven, van continuar as traballadoras coa convocatoria da folga. O que vai a suponer que non todos os días da semana vamos a estar concentradas dentro das instalacións da fábrica dende as 7 da mañan hasta a hora que aguante o corpo.